Sabes estes días que levantas o pé esquerdo e te tropezas co dereito, das un triple tirabuzón así, salto, en plan, sabes, como se te tiras a piscina pero sen querer. E aterrizas na outra habitación ca cara pegados o chan así. Chega un momento no que a tua veciña escoita un ruido e chama a ambulancia, non? Por sorte, tes unha veciña que boa persoa. E mentre está na ambulancia, aí, vexos enfermeiros, eles dous, así, tan positivos, e diche así como para intentar chimar. Eu como teño que creer. Un día máis brillante, digo de noche. Esto de intentar ser positivos e cara dando un campaña cada sorte. You sleep in peace. It's gonna be a bad day. Bueno, xente, de verdade que estamos encantados de estar aquí en tu lugar, E moitas gracias por estar aquí, sodes un público, pero da hostia.